ningunha entía de haber. Mármura sempre de min, mármuras de min e doutras. No inferno tes unha cama para te deitar un pouco. Atende do teu primeiro que nunca se perdeu ninguén, perdese por marmurar, da vida de cada quen, perdese por marmurar, da vida de cada quen, atende do teu primeiro. Vale, o lápiz, super. Va, por si, non nada, pero por lo menos que dé apariencia de... Ai. Mira, teño unha foto aquí que igual che moso, que é a de Altri, que cando foron agora de Altri. E sale ben en cámara? Sale ben en cámara. En algún momento, mellor a saco para dicirle a Ana, mira, isto foi cando foron agora. Eu digo, é a manifestación de Altri. Claro, porque así... Que sale no stream. Ponte aí, desde aí ves, e vas rular. Ah, pero para rular non podes. Non podes rular por ningún. Non podes rular por ningún sitio. Bueno, polo teño. Ocupas somos. Non te preocupes, era simplemente para que... Séntate que vas a estar cansa todo o tempo, que é moito, é un tempiño. Unha hora, non? É para distribuirme o tempo e iso. E faremos... E a unha e un minuto. Os móviles, poñed os móviles en modo... Ah, é certo. Ana falará en galego e a veces en Bueno, castelán. en migastrapo. E é unha pregunta de Streambright. Direi en castelán para que me escoiten todas. Para los titulares nacionales, estatales. Aí, vamos aprendendo. Sí, en las tertulias de Cataluña es el Estado y la Nación, es otra cosa. El país, el territorio, todo. Moi ben, pois, cando digades. Boas tardes, Ana Miranda, candidata do BNG ás eleccións europeas do 9 de xuno. É un placer estar aquí contigo, Ana e Ana. Xa nos conocemos de fai moitos anos. Sei que eres unha muller, además, todoterreno. O primeiro que quero preguntarte es como levas a campaña, como estás? Pois boa tarde, Ana, e a verdade é que é un placer terte aquí no noso país, en Galicia, e además en Santiago, onde sabes que goberna tamén unha muller e que ti como xornalista pois aquí sabes que eres moi aprezada, eres un baluarte galego aí nese na corte esa. Todo día en Madrid, Galicia, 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 que Galicia é o millor. E, bueno, a verdade é que levo a campaña con moita enerxía, pero tamén con moitos kilómetros, porque nós para facer a campaña pois temos que recorrer moitas vilas, moitas cidades, aldeas, barrios, ir a todas partes, porque a diferencia dos partidos grandes, a diferencia neste caso pois dos partidos do Estado, refírome, pois o PP ou o Partido Socialista, eles van en listas, os seus candidatos en directos, pero nós para ter un escano temos que pelearlo moito e pisar moito porto, ir a moitas reunións con colectivos diversos, de todo tipo, dende pesca, agricultura. Xa tivemos un acto aquí de feminismo moi bonito. Precioso. Estiven eu e os actos feministas sempre me levan arriba. Pois aquí hai moito movimento feminista e ademais creo que neste país a presenza do BNG é outra forma de facer política tamén e por iso unha campaña deste tipo é moi cansa, pero como voz galega aí querendo chegar a todo o país para que teña voz ali precisamente. A xente non sabe o que costa cada voto. Vosotros, o BNG vai con, vosotras vai con... Porque o BNG, antes de nada, as mulleres o poder. A verdade o BNG é un partido, eu diría, dos máis feminizados do Estado, non só de Galicia por suposto, pero do Estado. Sen dúbida, e tamén de Europa, porque se comparamos... Tamén. Tanto en presenza de militancia femenina moitísima, en cargos, neste momento temos unha portavoz nacional, Ana Pontón, que xa demostrou o que sirve tanto
polos votos obtidos, pero tamén como outra forma de facer política que facemos tamén as mulleres, non? Temos a alcaldesa de Santiago, esta cidade é unha cidade liberada, E logo temos as nosas deputadas tan brillantes, a nosa senadora, alcaldesas que deron batallas impresionantes, non? En moitas partes de Galiza, e eu creo que iso tamén é unha forma non só de visualizar, sino outro modo de facer política. Entón, o BNG teno moi claro de sempre, teñeno claro os homes do BNG e as mulleres do BNG. Además, os homes o resaltan moito. Claro, que foran un poquinho máis feministas os homes, porque sabes que sí, porque na esquerda tamén. Pico e pala. Na esquerda pico e pala tamén, pero na esquerda nas propias mulleres, porque ao final fomos educadas en réximenes completamente machistas. Totalmente. Con sesgo de xénero en favor deles, ciudadanas de segunda, a historia é a proba. Pero eu penso que é un exemplo da feminización dos partidos, feminización á igualdade, non estamos pidendo nin máis nin menos. Pero como che decía con respecto ao voto, que decías a dificultade con respecto aos partidos estatais, PSDG e PPDG aquí en Galicia para conseguir votos, por que é tan difícil? Vosotros vais con Esquerra e con EH Bildu, Cataluña, Euskadi. Nacionalismo progresista de izquierdas. Por que é tan difícil, contalle a xente, por que é tan difícil sacar un escaño para o BNG frente ao PSDG e o PPDG en Galicia? Bueno, primeiro porque é unha circunscripción de carácter estatal. As eleccións europeas non son unhas eleccións de carácter provincial. Sí, son voto directo. É un voto directo, e ademais é un voto directo no Estado. Por exemplo, en Francia son eleccións con outra circunscripción ou en outros países europeos. Aquí, no Estado español, é unha circunscripción na que calquer cidadán pode votar por calquera candidatura das que se presentan. Entón, a nosa candidatura, onde vai o BNG, que aquí en Galiza chamase BNG-Ahora Repúblicas, porque que é o grupo común. Claro, porque formamos parte dunha coalición común, pero nós temos unha papeleta propia do BNG e, ademais, a lei electoral permite que vayamos coa nosa papeleta, que teño a honra de encabezar como candidata. Entón, nesa coalición, para obter os escanos, contase a contabilización en cada territorio os votos que teña cada formación e logo na masa común de votos no resto do Estado tamén hai que incluir os compañeros de MES e de MES por Mallorca. Perdón. Os compañeiros. Sí, lles mandamos dende aquí unha aperta inmensa porque son xente moi loitadora e que son ademais de esquerda. Poñen moi difícil nas súas respectivos territorios. E que fixeron moito ali tamén polo feminismo e por ter tamén unhas políticas ecolóxicas, por ter política social. Bueno, pois eles na súa circunscripción contabiliza dunha maneira, na circunscripción catalana unha maneira, na vasca outra, e despois en Galiza os votos que obteño o BNG son para o tempo que vai estar o BNG. Entón, se o BNG saca máis votos, tenemos máis voz galega en Europa. Se o BNG saca menos votos, claro, o escano pasará como nas pasadas dúas legislaturas nas que levamos 20 anos indo en coalición e que despois se reparte proporcionalmente. Por eso que nós estamos un ano e medio, nesta última legislatura estiven de eurodiputada 2 anos, pero xa é tempo de estar como cando estivo Camilo Nogueira, ese gran deputado, que foi Camilo Nogueira, un mestre. Historia. Camilo Nogueira é histórico, referente e futuro tamén, porque as súas ideas siguen moi vixentes. Sen dúbida, e ademais ese aprendizaxe de facer unha Europa, como di aquí, fíxate este lema, Europa de todos os povos e Europa para iguais, para todo o mundo, tamén para as persoas que viven aquí de outros lugares. Entón, costa moito porque eses votos van despois a ser contados nesa masa común da lei DONT que sempre nos perxudica. E nós pensamos que é tempo de ter unha voz galega todo o tempo na legislatura, porque o que significou ter un escano ali para o nacionalismo galego e tamén para as causas xustas da humanidade foi moito. Defendimos asuntos que ninguén leva ali, máis que o BNG, e despois defendimos causas xustas da humanidade como o tema do que está pasando coa inmigración, co asilo, no que, acabamos de ter unha reunión agora co Foro Galego de Inmigración
e ver esa demanda de que os galegos novos, que son esas persoas que residen aquí de outras partes, como nós tamén nos fomos a América, como nós nos fomos a outras partes europeas, Un onde pobo temos... moi emigrante. Claro, e moi entón emigrante. temos ese ollar inclusivo na que de calquera parte do Estado se pode ver representado. E despois os votos que se obteñan no Estado se dividen entre tres. Entón, a ver, É eu moi tamén pido complicado. voto para a xente que vive en Madrid, Sería ou en Murcia, que voten. e por suposto en Andalucía. Por supuesto, pero hai galegos que vivimos fora de Galicia. Sen Con dúbida. Galicia no corazón. Sempre, Sen dúbida. volvendo sempre que podemos. E chamamos nos os invitan. galegos e galegas a que realmente confíen en nós, que somos esa voz galega na Eurocámara, que sempre estamos tamén falando da... E que dirías ti a xente que di o nacionalismo non é compatible coa izquierda? Bueno, nós Coas somos... políticas progresistas. A ver, nós somos o exemplo vivo do nacionalismo de esquerdas, ¿no? Que é un discurso moi manido. Sí, ademais parece que é incompatible, ¿no? E moitas veces os coitas en Europa, os coitas no Estado. Seguramente o nacionalismo galego, na nosa expresión que é o BNG, que... Temos Bildu, Esquerra, vosotros, vosotras... Sí, pero no noso caso, ademais, é profundamente de esquerdas, porque está pois, na nosa orixe, non? Nós somos un nacionalismo inclusivo que loita pola xustiza social, pola igualdade, pero que sempre estivo, ademais, en todas as loitas de esquerda mundiais, non simplemente as que podan pasar en Europa. Nós estivemos sendo os loitadores contra a enerxía nuclear nos momentos iniciais, pola igualdade, legislando, loitando en loitas sindicais, incluso antes de que se deran en outras partes. Nós estivemos sempre pois, defendendo o dereito a existir como pobo, pero nós tamén estamos cos povos oprimidos do mundo, porque ao final ser galego, ser galega, e facer esta forma de facer política tamén é ser palestina, é ser saharaui, é ser kurdo, é estar en todas estas demandas tan terribles que teñen estes povos e que nós tamén nos sentimos de alguma maneira sendo a súa voz, e no Parlamento Europeo foron moitas as causas que levamos, pero os levamos no nacionalismo sempre. E ademais o BNG creo que ten unha forma moi inclusiva de ver o mundo, tamén con ese ollar cara ás persoas que veñen, as persoas migrantes. Me gusta chamarlle mellor as persoas, os novos galegos, non? Sí, os novas galegas, as novas galegas, góstame. Porque van quedar aquí e van ser parte de nós e temos que facer tamén unha visión para eles, porque frente a isto estamos vendo as ameazas desa extrema dereita que está aí. Sí, falaremos dela, pero sí. Quedémonos coas novos cidadáns, os novos galegos, galegas, aquí en Galicia. Fálame do plan migratorio da Unión Europea, porque isto rompeunos os esquemas a xente progresista e a xente que temos unha liña vermella, que son os dereitos humanos. O plan de inmigración e asilo da Unión Europea, que me tocou ademais votar agora hai nada, o 9 de abril, é realmente un escándalo, unha vergoña, porque era unha oportunidade de legislar sobre o dereito de asilo, unha oportunidade de unificar políticas, de que non houbera un Estado que se nega a que entren persoas en situación de asilo, ou outro Estado que pon unha fronteira, que pon unha barreira, que expulsa, campamentos de refugiados dentro de Europa. Eu mesma estiven con varias veces en campos de refugiados dentro de Europa, en Calais, o sea, a hora e media de Bruselas. Sí. Escandaloso, cando agora xa o desmantelaron. Además, nunhas condicións terribles. E estiven varias veces en Grecia nos campamentos de Idomení e de Mitilene na illa de Lesbos. Que xa e foi horrible. Non nos acordamos, a actualidade, as males devórannos. Estive no campamento de Moria, antes antes de que ardera. En Europa. Estiven aí porque quería testificar, como eurodiputada, además foi na legislatura pasada, testificar o que estaba sendo a hipocresía da Unión Europea cunha política inhumana na que podes permitir ter campamentos de refugiados aí sin darlles os dereitos mínimos, sin cubrir o básico de dereitos humanos e logo, ademais, empuxando a unhas políticas de odio, e eso era o que reflexaba un pouco o pacto de migración e asilo, e sobre todo que están pagando por expulsar inmigrantes. E que esa é a cuestión. Queren levar, o sea, queren tener sicarios que fagan o traballo sucio. Hubo unha investigación internacional estos días que salió en
en el país y sí, y algunas ONGs como Por Causa también contribuyeron y demás, ONGs digo españolas. Y es terrible, los dejaban, los tiraban en el desierto y ahí se morían. Y ahí apáñate sin agua y sin nada. Pero que peor. La Unión Europea está pagando eso. Está pagando a externalización. Mira, eu vivino en propia carne. Estive no Open Arms con outros compañeros, con Miguel Urban e con sí, Óscar Camps. Estivemos no Open Arms durante 4 días. Saímos de Malta, Malta naquel momento cerraba a posibilidade de que o Open Arms atracara ali e saímos ás augas de Libia, na fronteira xusto, nas augas de Libia, e de repente vimos como Frontex disuadía. Eu vino cos meus ollos, non podo Frontex, contar. a Axencia Europea de Fronteiras. Exactamente. A que vixila A Axencia e garantiza, de Expulsión de Migrantes, chamolle se eu. supón que está Axencia para de garantizar o hipocresía. dereito marítimo os dereitos humanos. Sobre todo que o salvamento é un dereito básico internacional recoñecido por lóxicamente, Nacións Unidas. O menos que pode decir unha democracia é que ten que salvar as vidas. O menos que pode Eso é o decir. mínimo. Pois vimos como non só disuadiron, sino que aparte chegou a Garda Costa Libia a que a Unión Europea lle está pagando nese cordo da vergoña, igual que con Turquía, con Marrocos, agora con Túnez. Empezou con Turquía, eu creo. Empezou con Turquía. Libia Sí. foi despois, que Libia Libia é foi un despois. estado moi precario, moi deficitario, onde as mafias, o tráfico de armas, campan todo a sus anchas, e meten ali a xente. Da UE o que fixeron foi iso. Ao final que se provoquen que existan estes estados absolutamente... Que necesitan o diñeiro que vai onde vai. Teñen casas de esclavitude, nos contaban Eso algunhas das persoas refugiadas do Open Arms. Bueno, acabo de contar iso porque creo que é moi Temos interesante. tantas cousas. Porque foi a visión exacta. Entón, de repente, vemos unha balsa, entón dan alerta de que hai 80 persoas nunha balsa. 80. 80 persoas nunha balsa. 80 familias, 80 persoas. E que tería sitio para 20. Imagínate como iban. Además, estaba a punto. Vimos, para min foi a imaxe máis terrible que vi na miña vida, os chalecos cando flotan, e a mesa que eu quero lembrar así, porque foi unha imaxe horrible, é que eran nenos. Porque se escurren. Esa é a Europa porque que estamos construindo. chalecos de adultos, non hai... Exactamente. A ver, Poñen e se escurren. Entón, ti imagínate o que se pode ver. Bueno, pois nos achegamos á lancha, nos íbamos de observadores, grabando, estando ali para ver realmente o que... E vimos como chegou o garda costas libio, pagado por Frontex, para intentar disuadirnos naquel momento. E entón chegou antes o Open Arms... para que non axudarais a esas Exactamente. persoas. E no dereito do mar é quen chega primeiro. Entón, como chegou... Sí, no. E mentras Salvini negounos a entrada en Grecia, Salvini. Acórdome. Que, por certo, dixen yo aos seus eurodiputados en pleno, e me dixeron que éramos uns eurodiputados que estábamos alentando as mafias migratorias. Por favor, se non teñen nin humanidade. Salvini e Meloni son o mesmo. Recordemos, Salvini, Meloni e o antigo partido de Silvio Berlusconi, que se supone que era dereita democrática, aínda que populista, aunque Berlusconi demócrata tiña ben pouco, son o goberno italiano. O goberno Non italiano... olvidemos que a extrema dereita, posfascista, como es Meloni, porque se declara heredera ideolóxica de Mussolini, goberna Italia. Sen dúbida, a eurodiputada Mussolini, que está na Eurocámara, imagínate, Claro. Reclameille en pleno tamén esta cuestión e, bueno, non hai dereito que esta xente este ocupando espazos mentras morre xente no mar, mentras deixan que morra xente no mar. E despois tuvemos todo ese conflicto de onde atracaba o barco coas 81 persoas. E falando coas persoas rescatadas, ademais moitas eran falaban francés, Que viñan de varios países? Viñan do ou só Chad, viñan de Libia, moitas persoas de Palestina, tamén... Chad, Xente que un camiño país fan de Palestina para chegar, moitas de Libia, e en Libia contaban que había auténticas torturas. Sí. Auténticas torturas. Hai un Isto é o que libro está dunha pagando a periodista Unión irlandesa que me perdone porque non recordo o seu nome, que conta o de Libia concretamente. O mercado humano, torturas, Dabanlle esclavitud. pasta cruda para que comeran unha vez a semana,
ou hai un rapaz que aínda curiosamente sigo en contacto con el, porque foi un caso impresionante, vou guardar seu nome no anonimato, pero Fas ben. vive agora en Barcelona e traballa ali. Está ben. Está ben, sí. O está ben dentro do trauma que isto Está de por ben vida agora, ten que pero tiña deixar, unha ¿no? prominencia aquí a base de todas as patadas e... Torturas. Sí. E logo unha familia que estaba con un neno que o que ela decía, a nai, o que decía era que o único que quería era darlle escola, ou unha muller que estivemos 4 días non falou porque fora violada por medio exército libio. Esa é a parte tamén que me É que hai interesa. moitos silencios. A Está a Unión túa Europea, candidatura é que construímos? feminista. O feminismo, decía o sociólogo Manuel Castells, que é a auténtica revolución do siglo XXI xunto co ecoloxismo. A loita contra o cambio climático, a emerxencia climática. O papel das mulleres nesa loita, entre comillas, que leva a Unión Europea contra as migraciones, a violencia contra as mulleres, que sempre vai un punto máis alá da que se exerce contra os homes, incluso con todas as barbaridades que lle fan tamén os homes e os nenos. Sí, sempre. E aparte, eu creo que en todas as cuestións, mira, agora acabamos de legislar no Parlamento Europeo sobre a directiva de violencia machista. A ver, era un paso moi importante que se podía Fundamental. dar. E ademais, Xa vamos que en tarde. 2024 ainda se este legislando sobre este tema, non? Bueno, pois a gran batalla coa extrema dereita e coa dereita, porque ademais o PP está aí, o PP está coa extrema dereita. E o PP non ten nada. Que legitima. Legitima e blanquea. E abre a porta. Totalmente, e vímolo en moitas loitas no Parlamento Europeo, pero sobre todo nas loitas feministas e tamén na migratoria. Para min os debates máis duros que tiven no Parlamento Europeo foi con xente, bueno, en cuestións relativas á migración e relativas á igualdade. E un deles foi, aparte dos temas galegos, que evidentemente só nos importan a nós, que eso... Pero eso xa está aí, eso xa é noso traballo. Pero ves, non debería ser así. Todos os povos deberían remar por todos os povos máis alá de que cada un representa os intereses de cada un. Pero a xustiza social e os dereitos humanos son leis universales, non poden. É o que agardas, Entón, eu ademais. apoio o pobo catalán no seu afán de querer votar. Eu non son independentista, pero entendo dentro dos dereitos políticos fundamentales, por exemplo. Pois nesas batallas ves moi claro que non se incluiu a violación, que é a expresión máxima, desgraciadamente, de violencia machista, pois non se incluiu. E o PP estaba aí. O sea, isto hai que dicilo, e ademais foi así. Entón, chegamos a un mínimo de acordo dos mínimos dos mínimos. E estes son os pasos. Quen goberna hoxe Europa... Non hai maneira. É que quen goberna en Europa, quen é? Von der Leyen é popular. Que xa lle Metzola tenderon a é popular. mano a Meloni. Claro, pero ademais hai unha parte tamén da socialdemocracia que apoia tamén este goberno no Parlamento Bueno, Europeo. agora mesmo están... Claro. Entón, ou damos Sostendo. unha volta e temos voces no Parlamento Europeo que defendan outra Europa posible, non só dos povos, sino precisamente do que falamos, da igualdade, dende un punto de vista non inhumano, sino Libertades humano. fundamentais. E liberdades, mira, coa liberdade de expresión o máximo xa é que eu poño moitas veces esas camisolas, tú coñécelas, e poño esas camisolas un pouco reivindicativas e que poñen, pois, a veces cousas tan básicas, non sei, miro agora que hai un cartel ali colgado, pois, de Palestina, non? E digo, pois paz, pois me digno ao Parlamento Europeo. Miss Miranda, Madame Galiz, Miss Miranda, sempre están con Madame Galiz e Miss Miranda. Si, chámame Madame Galiz, non sei se sabías. Ben, eso está ben. Bueno, Góstame. pois me din, varios vicepresidentes me tocou en plenos que me quite a camisola. E se levas guerra, war, a lo mejor les vale. Sí, é que te imagina. Ou se levas mesmo Es la evidencia, unhas Paz, letras de ¿no? nada. Entón, se quitas, un paroume porque levaba unha camiseta que poñía non o racismo, non a xenofobia, non a homofobia. Denunciando... Unha obviedade. Claro, además que aquí houve un asesinato con moita trascendencia que foi o caso de Samuel na Coruña. Na ben Coruña. sabes. E eu salín nun debate que había sobre violencia para as persoas LGBTIQ e de repente me manda a quitala. E me manda que non podo seguir, entón protestei. Para os temas de Palestina, quería ir coa cofilla Sí. e tampouco.
a varios eurodiputados lle quitou. Entón, que fixen? Unha eurodiputada que é de orixe iraquí palestina, mixta, que está por Suecia, leva unha especie de blusa. Entón, aparecen xa coa blusa, porque se me mandan quitar, xa... Quítema que o mellor... Pero é increíble, cada vez que falamos dun tema como Palestina, Ana, non te podes nin imaginar, cada vez que falamos, cada vez que denunciamos o xenocidio, póñense como locos. Xenocidio, terrorismo de Estado, crímenes de guerra, chamallequis, que decimos aquí. Apartheid, que eso ya viene de muy lejos, colonización. Un dos cabezas de eso, o sionismo, está claro que está na Eurocámara e que ten moitos aliados e moitos amigos. En Estados Unidos tamén. Efectivamente, pero agora... Na Eurocámara se nota moito, porque ten a cabeza da delegación de Israel... Non disimulan, non? No, e tes a Antonio López Isturiz aí. Antonio López Isturiz, gabinetero de Aznar metido... Muy Likud, Aznar, que es el partido que preside Benjamin Netanyahu. Efectivamente. Que bueno, ha sido conferenciante y supongo que lo seguirá siendo, por eso Feijóo no se ha pronunciado sobre la foto de Abascal con Netanyahu. Porque Aznar es el principal valedor del Likud, no Abascal. E este eurodiputado que preside ademais esta delegación de Israel chegou a decirme a min en pleno, vostedes na esquerda, porque nós somos do nacionalismo de esquerdas, ademais na Eurocámara con firmes posicións de esquerdas, vostedes a esquerda, e ademais sinaloume a min, sodes... Non se sinala. Efectivamente, sodes... os que traedes un debate electoralista. Mira, de verdade, un xenocidio é un debate electoralista? Un xenocidio é un debate electoralista? Un xenocidio non debería producirse no siglo XXI. É que xa non se ten nin que pronunciar a Unión Europea. Xa vimos esa posición de Ursula von der Leyen sacando a bandeira de Israel, nunca pronunciándose sobre o tema palestino. Despois vimos a presidenta do Parlamento tamén izando a bandeira de Israel. Pedinlle en todos os plenos durante 6 meses un minuto de silencio polo xenocidio e masacre. Ningún minuto de silencio fixo. Eu en cada pleno me levantaba e decía I want to speak on behalf of the Palestinians. E sobre o atentado do 7 de outubro? Si, houbo, claro. E sobre o xenocidio non? Non. Pois E sobre o Albia houbo, e sobre as riadas en Italia, e sobre calquer causa, todas as causas, claro que sí. Pero a cuestión, e cando hai acontecimientos mundiais, fais un minuto de silencio, dependendo... Lóxicamente, pero por Palestina non houve un minuto de silencio na Eurocámara, porque non hai vontade, porque o sionismo está aí. E porque nos espían, e porque mira, o propio delegado da Unión Europea de Israel, insultándome a mí nas redes, pero que, se non me deixaron pasar no 2023, en unha emisión oficial como eurodiputada, iba nunha misión oficial da delegación de Palestina. A Palestina ou a Palestina? Iba a Palestina. Como tens que pasar obligatoriamente polo aeroporto de Tel Aviv, buscaron, e houve unha decisión cando tiña autorización, pero eu estaba autorizada polo Ministerio de Exteriores de Israel, porque era unha misión oficial. Cheguei ao aeroporto e me expulsaron, porque participara na flotilla humanitaria de 2015 rumbo a Gaza, porque nós no BNG estamos pola paz, e ademais pedimos que haxe un bloqueo a Gaza dende hai moitos anos. Isto non é porque haxe agora un xenocidio. Nos levamos aquí saindo ás rúas... Como tanta xente denunciando apartheid, denunciando a colonización, además temos moitos palestinos en Galiza, non sei se sabes. Temos aquí en Santiago, temos unha colonia, Galef, amigos. Amigos, son amigas, para non ser parte do noso povo xa. Pero aparte por unha cuestión estructural de respecto aos dereitos humanos, por unha denuncia de todo o que pasa e por un recoñecimento como povo, non? Se nos, fíxate, se nos gobernáramos, onde estaría recoñecida Palestina? A cuestión é que... Chega tarde, non? Chega tarde, é importante que se faga, chega tarde, pero que ten que chegar máis cedo que tarde é a suspensión de relacións con Israel. Tanto no acordo bilateral Unión Europea, que é unha vergoña, que se está blanqueando e legitimando como en que haxe unha ruptura diplomática. Unha ruptura diplomática, como pide unha resolución do Parlamento Europeo na que se di que no caso de ser expulsados eurodiputados tamén serán expulsados corpo diplomático seu, porque no caso meu, home, se quedan aí non basta... O único partido que non condenou, sabes quen foi? A ver se adivinas, aparte de Vox, pero con Vox eso non contábamos. Sabes quen foi? Todos os partidos do Estado condenaron a expulsión
O único Partido Popular, polo que tú dis. Aznar está moi vinculado e tamén está vinculado ao PP. Que de manuale o sabemos todos, as relacións de Aznar con Likud e con Netanyahu son de fai moitos anos, desde que deixou, bueno, xa durante a presidencia do Partido Popular do propio Xosé María Aznar, aí empezaron e seguiron logo. Entón, é unha desgracia, pero eu o que penso é que España dá a sensación de que vai por diante do resto de países. Xunta Noruega e Irlanda, que firmaron, e, sen embargo, segue sen ser suficiente. É que ten que dar un paso máis no embargo de armas, hai que dar un paso máis, sobre todo... Ti crees que se siguen levando armas? Alemania sigue exportando, sí. Alemania e España? E ten en conta que España hai... Porque hai unha polémica... Sí, hai unha polémica que está... Os periodistas non hemos podido probalo. Sí, ademais hai investigación, non se puido ainda probar, pero no meu caso... O goberno din que non. Que comento desde unha perspectiva europea, hai estados da Unión Europea que están exportando armas e ademais tecnoloxía e ademais acordos universitarios e ademais o que está pasando a nivel económico, ¿no? Se está collendo produtos das colonias, o que eles consideran as colonias, de asentamentos ilegais que están condenados, que son produtos territorios palestinos, ricos, además, en determinados... moi ricos, territorios ricos en agricultura, en pesca. En pesca, por exemplo, Gaza é un territorio moi rico. Xa non poden nin pescar. A masacre está desbastando. Se están matando a todos. Mira, eu estive hai 3 meses, estive en Rafah. Fomos 3 compañeros do Parlamento Europeo, fomos a Rafah. Rafah, fronteira exipcia, non nos deixaron pasar, evidentemente, pola situación. Non deixan pasar a prensa tampouco. Están matando os periodistas gazatíes, a prensa occidental, a prensa do todo o mundo, non nos deixan pasar. É imposible. É inhumano o que está pasando. E ademais non queren que vos estedes como prensa, e dende aquí, dende logo, todo o apoio aos xornalistas de Palestina que están morrendo. Están nunha situación terrible, están nos asesinando e siguen en pé, algún que lle morreron que foron asesinados toda a súa familia, sí, como vemos. Coñecemos varios casos e un deles, además, o subo en directo, foi terrible. Bueno, pero como os médicos, os traballadores da UNRWA, da Axencia de Refugiados de Palestina. A que apoiamos moitísimo no Parlamento Europeo porque houve unha intención de bloqueo e nos tuvemos que sublevar, porque é que a UNRWA é a única que pode pasar a axuda humanitaria. Bueno, pois sí, que está ali. Nesa fronteira con Gaza, ao lado da outra Rafah, a 5 kilómetros están bombardeando hoxe tendas de campaña, hospitais, todo. E ti vías 2.000 camións parados, estancados, nesa fronteira, 2.000 camións cheos de Organización Mundial da Migración, de UNRWA, o Goberno de Brasil, Goberno de Francia, Unión Europea, parados. Impresionante. Eu nunca vi tal. Comida, mantas, anestesia. Derecho humanitario, que se di. Derecho humanitario. Dereito humanitario, tendas de campaña, paradas, porque a 10 kilómetros está o control de Israel, e Israel fai unha verificación e, por exemplo, un xoguete ou unha bomba de oxígeno, así, bueno, como unha almacenaxe de oxígeno, consideran que é un arma. E entón, baixo ese parámetro de ver todo desde un punto de vista ocupante e militarista, pois non deixan pasar produtos como, por exemplo, unha xeringuilla. Consideran unha xeringa un arma. Un arma, imagínate. Non está chegando anestesia, de aí as operacións en anestesia. E entón ver aquelo... Unha xeringa contra un arma israelí ou estadounidense, que demostrouse que o New York Times demostrou que as armas que outro día masacraron, quemaron vivas, decapitaron a tanta xente en Rafah, en un dos campos, eran estadounidenses. Unha investigación do New York Times. Estados Unidos, nos anos da pandemia, incrementou o seu investimento militar e un dos principales exportadores era Israel, evidentemente. Eso é casa con casa, pero que o problema é que a Unión Europea está facendo o mesmo. Esa lei de Ammunition Act, a lei de munición, que, por suposto, o BNG votou en contra, porque nós non imos a promover ningún tipo de política de guerra, ao contrario, queremos políticas de paz, queremos unha política que resolva os conflictos con diálogo e con diplomacia, pois no Parlamento Europeo tivo grandes alianzas, incluídas algunhas forzas de esquerda. Entón,
saquemos un pouco as caretas. A Munition Act o que fai é seguir a política por parte da Unión Europea da política militarista de Estados Unidos e incrementou o seu gasto militar e por iso tamén que hai esa decisión destes días do goberno español de aumentar o envío o gasto a Ucrania, representación mentras, a Ucrania. Claro, mentras en lugar de buscar solucións pacíficas e pacifistas, neste momento, claro que todos queremos a paz en Ucrania, pero nestes momentos, a ver, que se está facendo con Palestina? Que se está facendo? Eu non entendo Que se esa está dobre facendo? xugada, non a O xenocidio. entendo. Non a entendo. Ninguén o entende, Porque creo tampouco, o sea, non se trata de decir quen é peor, se Putin ou Netanyahu ou Hamas ou... Non, se trata de poner os datos sobre a mesa e decir que está pasando aquí. A Unión Europea, o mundo volcándose con Ucrania e Palestina, Palestina é a que gran estamos viviendo esquecida un do mundo. genocidio en directo, delante en nuestros televisores, en nuestros portátiles, en nuestros móviles, todos los días. Niños y niñas, mujeres, da igual, no hay distinción. Unha Víctimas verdadeira inocentes. hipocresía. E ademais Palestina é a gran esquecida do mundo. Eu creo que a humanidade, e agora falaba con Pepe Mujica cando estuve ali na súa Sí. casa e, bueno, na tal chaca, como está? el di, ainda non se sabía nada de enfermedade cando fomos e levei unha botella de licor café e dixo, quero tomar este licorcito que Non me poderá traes. beber moito. Non sei agora, Pero licor café creo que pode... reconstituyente. No, pero falando do que conversamos sobre Palestina con el, que el, claro, é unha voz de referencia. Humanista, pacifista. E ten moi claras as cousas, e decía, non se quiere resolver porque non hai interés e lo pagaremos todos. Hai un cambio de época nestes momentos. O dixo así con as súas palabras e A súa autoridade. claro, e que ademais a autoridade moral del de estar con esa visión que tamén temos no BNG, por iso creo que nos entendemos moi ben, e el, sabes que pediu o apoio para o BNG, e tamén agora nestes días vai a vamos a trasladar esa conversa que tivemos ali con ele e con Lucía Topolans, que é a súa compañeira de vida, pois foi antes de saberse que está enfermo. El resistirá nesa loita sempre, porque Bueno, é unha persoa xa aguantou todo, torturas, cárcel, todo. Sí, pero nesa conversa sí que me impresionou moito porque el decía unha frase que ademais estamos nos agora dicindo tamén nesta campaña electoral, que ser de aquí ou ser de alá, no meu caso por ser galega, tamén é ser de todas as causas xustas da humanidade. Sí. E é por iso que podemos defender a unha persoa en Palestina, que podemos defender alguén que este nunha situación irregular de migración e considerala como unha persoa que teña que ter todos os dereitos, porque esa é a Europa que se quere construir, que podemos defender a un saharaui, nesa vergoña que se comete con eles. Era a miña seguinte ¿no? pregunta. Pepe Logo Mujica falamos. decía iso, decía, es que vos los gallegos sois gente moi solidaria, porque lle deron aquí un premio en Acampa, nunha rede de Coruña, e se emocionou moito, porque decía que vos construíste desde Uruguai, e esa maneira inclusiva, ¿no? De que temos de ser os fillos dos barcos, non? Como se esqueceu Europa desta realidade, pero como se esquece dos palestinos, dos saharauis, dos kurdos, dunha maneira feroz, non? De crueldade. A min pareceme unha crueldade, non? Que no Parlamento Europeo, despois de 6-7 meses, no que acabamos a legislatura a fin de abril, non houbera realmente unha condena firme a Israel. Solo conseguimos unha resolución común sobre o cese fogo, imagínate. Bueno, non só non hubo a condena, senón que a presidenta da Comisión Europea foi a ver a Netanyahu. É verdade, correu, é verdade que non empezou... Sabes que lle pedín a dimisión, non? Fun das primeiras eurodiputadas que lle pedín a dimisión oficial. Le sentou genial, supongo. Sí, estaba ali ela, estaba Borrell, estaba tamén o ministro Álvarez nese día, e eu, a verdade, que tiña moi claro que esa señora ten que dimitir. Esa señora tiña que dimitir hai moito. Esa señora é cómplice do xenocidio. Quere repetir como presidenta da Comisión Europea. Esa señora está degradando os povos europeos, non recoñece o que está pasando en Europa, non lle preocupan os problemas sociais de vivenda ou de emprego da xente, só ten unha visión armamentística, unha visión de posicionamento, non escoita, cando se lle falou de Palestina non escoitou,
e quere repetir e repetirá, porque Co apoio ten de moitos Meloni. avais, incluído a Meloni, incluída A quen faga falta. a cabeza de lista aquí no Partido Popular, que tamén se alía con eles. Eu viví na propia comisión de peticións como se aliaron en todas as temáticas, non? Mesmo nas cuestións relacionadas cos dereitos dos povos como noso, no? Que están todos a unha. Cando os eurodiputados de Vox insultan as mulleres, insultan as migrantes no Parlamento Europeo, eurodiputados como Buxadé, como Germán Terç, nos insultan ali falando, se ríen de que, por exemplo, eu usa a nosa lingua ali, se reían. Se ríen das linguas. Bueno, non só eles, tamén deputados do PP e deputados de Ciudadanos, algún que agora fixo cambio de lista tamén se rían. Bueno, pois, aí Non lles dará é vergoña. que non podemos darnos conta que votar, por exemplo, por unha forza como o BNG é votar pola igualdade, é votar polos dereitos humanos, é votar pola liberdade de expresión, e votar por esa xente é votar contra un mesmo, se un ten uns mínimos principios éticos. Nós defendemos unha forma de facer política con ética e eles defenden unha forma de facer política con odio. Usan o odio como leitmotiv. Entón, por que crece que a somos todo o ultradereita? contrario, non o Por que entendo. crece a ultradereita en Europa? Porque os sondeos son apabullantes. Hai 165 escaños en juego para la ultraderecha, que es, recordemos, dos grupos políticos. Uno es el de Le Pen, otro es el de Meloni, donde está Vox, y está Orbán, que lo echaron del PP, Ahí del está. Partido Popular Europeo. Esas, aparte de otros grupos, de otros partidos más pequeños, esos son los grupos. Vouche facer un esquema. Este sería o Parlamento Europeo e aquí está sentada a extrema dereita. Aquí está sentada a dereita do A PP. dereita. Aquí está os liberais e a partir de aquí empezamos O os resto. denominados A grupos izquierda. progresistas, que algúns de progresistas teñen, Sí, depende do tema, pero bueno. Xa E sei, aquí xa. está, bueno, pues, os restos dos grupos e aquí están os non inscritos. Cando son os debates importantes, se cambian de sitio e se sentan co PP. Pasou cando viu o A presidente. extrema dereita. Sí. E se cambian e se sentan co PP. Digo do caso de eurodiputados españois. Pasou en temas migratorios, pasou cando viu o presidente Sánchez a intervir. O sea, es como si se sentaron xuntos oficializaran aquí. Sí. su alianza. Sí. Bueno, de hecho gobiernan juntos moitas Gobernan en comunidades e tamén gobernan axuntamentos. Entón, se sentan concellos. xuntos en determinados debates e parece como que van aliados. Cando levamos o tema da TVG e a manipulación informativa, tamén se sentaron xuntos nesa comisión de peticións. Isto vivino eu como eurodiputada. Se sentan xuntos e ademais levan debates moi parecidos en temas de Cuba, en temas de cando foi o golpe de Estado a Lula. E no tema feminista? No tema feminista xa, iso é o despropósito Porque máximo, aquí, non? nas autonomías, en nos concellos estatais do resto de España, están facendo auténticas barbaridades. Pero iso, vosotras denunciáis que ya lo hizo Feijóo en Galicia desde 2009. Bueno, Feijóo, cando gobernou nestes anos, o primeiro que fixo foi anular leis que foron aprobadas no goberno no que estaba o BNG, e ademais que eran áreas do BNG. Anulou leis feministas, leis impresionantes sobre igualdade, e despois cancelou os centros de información sobre reproducción sexual e dereitos sexuais. Financiou grupos... Financiou Grupo Madre, financiou grupos de Opus antiabortistas. Dei, grupos antiabortistas. E mira, un dos debates que no Parlamento Europeo tivo máis polémica é a consideración do dereito de aborto como dereito fundamental, no que eu estaba nese pleno tamén, e defendín a consideración de que ao final se poida legislar sobre o dereito ao aborto en Europa e que sexa recoñecido como un dereito fundamental, como é recoñecido noutras constitucións de algúns estados, non? E además vendo como hai esa ameaza en Hungría, en Italia, de retroceso absoluto e de mulleres moi valentes en Europa que están dando esa batalla. En e que están países en iliberales. cárceles, e que están sendo criminalizadas por abortar, ou por non poder, ou por defendelas. Entón, eu creo que a dereita o que fixo foi blanquear esta extrema dereita, pero tamén os medios de comunicación, Ana. Xente valente e medios valentes sodes poucos. Graciñas, tamén eu te non entendo felicito o meu porque eres oficio moi de outra valente maneira. en defender estas cousas, pero Non entendo o medios meu valentes oficio de outra maneira. hai poucos, porque ao final se lle deu un espazo moi grande. Cando no Parlamento Europeo estuvemos preparando a resolución sobre o avance do neofascismo en Europa,
que foi no 2018 e eu fui unha das ponentes, éramos 4 mulleres e creo que chegamos a un acordo porque éramos 4 mulleres, porque todas detectamos que o neofascismo, que esta ultradereita que avanza, porque se lle deixou avanzar, ten unha axenda común, ten unha axenda machista, ten unha axenda xenófoba, ten unha axenda homófoba, ten unha axenda que nega o cambio climático, e cando detectamos iso, 4 mulleres de 4 grupos políticos que éramos aponentes, unha dela era do Partido Popular, que agora se cambiou aos liberais, pero que tiña moi claro que había puntos que non se pasaban. Rosa Thun era polaca, e ali, efectivamente, ese tema é moi importante. Outra, que era socialista sueca, despois Eleonora Forencha, que era de Refundación Comunista, e eu polo noso grupo parlamentar, conseguimos unha resolución común única e na que di claramente se condenarán todo tipo de medios con outras palabras, de blanqueo de políticas de ultradereita que atenten contra os dereitos humanos. E que pasou en Europa? Si está dando moita cabida aos discursos da extrema dereita, homologando con discursos democráticos, e eles son o contrario da democracia. Pero a apoloxía do nazismo, por exemplo, en Alemania, é delito. Pero existe ainda a Fundación Franco no Estado español. Acabamos de liberar o Pazo de Meirás e foi ademais unha tarefa O Pazo de Meirás, esa é de outra. movimento memorialístico e do BNG, nomeadamente. Pero leváronse os... non se levaron Tuven os que leválo a nenos. Bruselas o tema e sacamos ali unha foto do Pazo de Meirás dicindo aínda queda Tan aquí bonito. unha Fundación Franco, aínda queda unha Fundación Franco. Queda en Italia unha Fundación Mussolini? Non. Aínda que, bueno, seus herdeiros están... Espera que non que igual a apoia, rehabilitan. igual a Pero en rehabilitan. Portugal non hai. En No. Portugal non hai, e o 25 de abril todos os partidos, excepto Chega, que tamén acaba de chegar, Acaba de chegar, porque a extrema dereita tamén se colou en Portugal, e eu creo que hai, por unha parte, temos que preocuparnos de non abandonar dentro da esquerda, dentro dos nacionalismos de esquerda, pero tamén dentro de toda a progresista mundial, temos que non abandonar certos discursos. Non podemos permitir que eles se apropien dos nosos discursos. E dar bandazos. Non podemos permitir este blanqueo. E, desde logo, hai que plantarlles frente. Por iso, agora, cando me preguntaba un compañeiro voso nunha entrevista, Juan Oliver, preguntoume nunha entrevista sobre cuestións de campaña, non? Eu dixenlle, votar polo BNG é votar ao contrario de Germán Terz, é votar ao contrario de Vox. Dasme unha alegría. É que eu son ao contrario deses señoros. Entón, que queremos? Ter voces que nos defendan ou queremos lamentarnos despois que haxa no Parlamento Europeo persoas que utilizan as institucións para incitar ao odio? E que debemos de pensar noutra forma de facer política, política con ética, política con compromiso e, sobre todo, política para as persoas, que para o que estamos, que non estamos para os lobbies como están eles, ni para as portas giratorias. Que opinas da crispación de... Bueno, iba a decir do Congreso dos Diputados, pero eu diría que Madrid, a capital do Estado, se ha convertido en un ecosistema tóxico. Eu non podo sair pola calle se non é con visera, porque me insultan. E son unha periodista. Non teño... As miñas opinións son opinións, pero non deciden as políticas, nin deciden nada. E é o meu criterio personal. E non entendo, non o entendo. Porque es valente. Como hemos chegado hasta aquí? O sea, como podes odiar a unha persoa que non conoces de nada, que non te conoce de nada, que non sabe da túa vida, que non... Entón, a que achacas esta crispación? E, sen embargo, que as dereitas, extremas dereitas, que eu, Ayuso, a identifico con Vox, totalmente, con Vox, non con o PP liberal democristiano que existe, pero está callado, como hemos chegado hasta aquí para que sigan gañando? Bueno, eu lamento que te ataquen, porque eres unha voz valente, pero ademais... Eu estou protexida, non hai problema. Sí, pero ademais, porque atacan sempre, me comentaban políticos, amigos da esquerda tamén, que en Madrid, cando entran no Congreso, nomeadamente, que tamén os insultan e non poden ir a... pero tamén insultan a persoas que defenden as persoas migrantes, non? Como Elena Malero, tamén insultan a persoas que... O Elena é unha valiente. É impresionante, estive no Parlamento Europeo hai pouco, sí, nos pediu ademais axuda no caso dunha persoa. Le mandamos unha aperta a Elena. Conseguimos ademais, grazas a unha xestión no Parlamento, que se atopase o cadáver dunha persoa que ali veu. Ella batalla, do seu irmán. E mira, é tan valente. Pero trátase ademais
de que esa crispación chegou a persoas que falades polas liberdades, non? Pero que tamén nos pasa a nós, non? Porque ao final nos insultan como mulleres, como políticas, e se meten co que vestimos, non? Que se llevas unha tal, e se Co meten pelo, co todo. co que falamos. Esa crispación tamén foi alimentada moito polas propias liortas madrileñas. Sí. Eu creo que tamén os partidos do réximen, os partidos monárquicos, os partidos que ampararon a corrupción, os partidos que ampararon, ademais, certas formas de non ir máis alá, tamén permitiron de alguma maneira solapada, non? Porque no caso do PP é que non temos xa palabras para describir que permitan, non? Que esta crispación chegara e que se alimenten dela. Cando nos decíamos hai anos que Feijóo, aquí, en Madrid se decía que era un moderado, Sei, non? o moderado, non? Chamábanlle, nos decíamos que non era moderado. Ana Pontón dixo moitas veces que non era moderado. Nos no BNG tiñamos moi claro que ele era unha persoa de dereita moi profundamente próxima a valores que para mí non son democráticos, dende logo. Alguén que auspicia a extrema dereita e que lle permite ese blanqueo. Bueno, pois cando... Por poder. Absolutamente, e por aparecer e por ocupar espazos de poder en vez de buscar unha liña ideolóxica totalmente admisible en Europa como... A mí me comenta xente do Partido Popular Europeo que como poden ser tan fachas. A mesmo din así. Eu sei, eu teño They are amigos de fascist, todas as dime. ideoloxías, teño amigos, xente do PP, cargos do PP que están, bueno, están apartados, abochornados con moitas das cosas que están pasando. E Feijóo non Pola é un ultradereita. moderado. Permitiu ataques ao feminismo, ataques á lingua galega. Fixo da televisión pública galega un instrumento de manipulación. A televisión pública galega hoxe tuvemos que levar o caso. Bicos compañeiros da galega. Forza compañeiros, forza compañeiras e forza a todos os traballadores. Tuvemos que levar o caso ao Parlamento Europeo. Viñeron E que pasou? o comité de empresa da TVG, apareceron ali. Primeiro houve unha manipulación por parte do PP da señora Dolors Montserrat, cabeza de lista do PP ás europeas e que usou esa comisión de peticións para os temas de Cataluña, de combatir a liberdade de prensa en Galiza co tema da TVG e usou esa comisión de peticións, eu dixenllo a cara, ademais. E ela con Vox, é dicir, o PP con Vox na Eurocámara e tamén con Ciudadanos, impediu que se falara da liberdade de prensa e do que está pasando na manipulación na TVG. Ese caso, se pasa noutro país europeo, estaría en xustiza e estaría amparado, pois, como está, por xornalistas de todo o mundo e por xente como a ti, tamén no resto do Estado, moitos xornalistas galegos que se solidarizaron, pero tamén en Europa. Bueno, pois chegaron e fixeron unha trampa para que non poderan vir a comparecer. Entón, eu que fixen? Recurrir eso no Servicio Xurídico do Parlamento e gañar a batalla para que si viñeran a comparecer. E ali apareceron todos, dicindo que aquí había moita liberdade de expresión. As comparsas todas do eurodiputado galego xunto co PP, xunto cos deputados de Vox, xunto con algunha deputada de Ciudadanos, logo Ciudadanos no último debate non apareceu, pero PP e Vox, e é o PP de Feijóo, ese PP que fixo da televisión pública o instrumento do PP, que nos quita tempo a nós, que usa as campañas electorais como usou agora nas galegas. Ten varias condenas, xa. Sí, mesmo Por estes acoso días laboral, decía a candidatura de ahora Repúblicas BNG, non, é a candidatura de BNG, guión, unha coalición Xunta Electoral normal. non fai nada. Sí, agora, Sí. pero xa gañamos varias batallas en febreiro, de que Pero nos quitaba nada. tempo. Eso Pero, tiña que sair. Fíxate, pero é que o que pasou nas eleccións de febreiro, nas eleccións galegas, e o que ademais o ataque que nos fixeron como BNG foi terrible, porque usaron fotografías e ademais vinculáronnos a cuestións que é a burda manipulación de intentar levar todo a un discurso para que non se fale dos problemas reais das galegas e dos galegos. Non mo digas. Bueno, a primeira entrevista, efectivamente, e a primeira entrevista que lle fan cando En pasa Galicia. todo Palestina, sabes a quen é? A embaixadora de Israel. Ou cando foi a resolución sobre o avance do neofascismo en Europa, que eu, como eurodiputada galega,
collín ali un papel fundamental de loita contra a extrema dereita, porque, bueno, pues tocou en nome do grupo ser autora desa resolución. Sabes que non me entrevistaron sobre o tema? Sabes que en todos estes anos de escano só houve unha entrevista? Bueno, pois naquel momento entrevistaron ao presidente da Fundación Franco, en lugar de ter a un eurodiputado, que ademais é de aquí, Pero además é unha falta de respeto para galegos e galegas que votan o BNG. Claro, é que somos casi medio millón. É a millón, televisión de todos os galegos e as galegas, tamén das que estamos fora. Tamén será un campo de batalla na seguinte legislatura, porque loitar pola liberdade de expresión é que o dereito á información dos cidadáns e cidadáns. E é importantísimo. Porque eu o digo sempre, temos que ter toda a información para crear criterio, para ser libres realmente. El conocimiento será libres. É que esa é unha das causas de avance do neofascismo e desta ultradereita. Fíxate, nós temos detectado no BNG e así tamén o incluímos no noso programa electoral, por iso tamén eu fago un chamamento e bueno decir en castelán. Adiante. A todas esas persoas de cualquier parte del Estado, desde Getafe hasta Cádiz, que quieran votar por una fuerza de izquierdas. Aquí tendrán una diputada antifascista. E quero decirlo ademais así, porque tivemos moitos casos na Comisión de Peticións do resto do Estado e a única que estaba era eu. Defendendo moitas causas. Eu como eurodiputado do BNG. É curioso, porque pero causas universais. Universais. Temas como... Pero de eso se trata, temas a esquerra de eso trata, ¿no? Como cuestións de ecoloxía, cuestións de migración, todas as cuestións pues, de querer entrar no Parque de Doñana, como querían, ¿no? Aí, do metro de Valencia, do metro de Madrid. Chegaban á Comisión de Peticións e ao mellor non había eurodiputados de máis sitios, pois aí estábamos nós tamén, porque é que ningunha causa é allea. Podemos defender as causas galegas, pero hai que defender as causas todas, justas, non? Pero eu quero, Ana, que quédanos pouco tempo, porque nos pasa como cando vamos a tomar unha caña, ponemos a falar e non acabamos. Eles teñen unha axenda global. A extrema dereita ten unha axenda global, con programa, con políticas de información basadas nas falsas noticias, nos fake news, non? Nos bulos, nas mentiras. Pasou con Brasil, está pasando aquí agora, está pasando tamén con todo o que... Trump pode volver. Efectivamente. Donald Trump, que está en pornojuicios, pode volver. É que o que está pasando é global, eles están organizados. A Iberosfera... Hai moito diñeiro, segue a liña do diñeiro. E hai liña económica detrás, hai economía, por iso están... é a loita dos periodistas, a financiación. E que están presentes e teñen cadeas de televisión. A Iberosfera é o contrario desa Europa que nós queremos, non? Es que además Europa é unha comunidade, unha unión que alardea de os valores humanistas completamente. Está facendo o contrario, está converténdose exactamente en anti-Europa. Claro. Por iso nós, aparte de levar esta voz galega defendendo os nosos sectores productivos que están tan afectados por decisións da Unión Europea como a pesca, a agricultura, o sector industrial. En declive, por exemplo, imagínate, en Vigo, 43% en algúns sectores, e di Feijóo e Rueda que vai ben. E logo sectores de dereitos humanos, falemos de sanidade. Altri, hablando da industrialización que defende Rueda. Pois mira, vou foto, Ana. Esta fotografía, non sei se a ves ben. Sí. Esta fotografía... É a manifestación. Ah, isto no, no Parlamento. Isto foi... No, leveino ao Parlamento Europeo. Sí, estiven eu a semana pasada. Nunha visita a unha reunión para denunciar Altri en Bruxelas. Para denunciar que se quere utilizar os nosos recursos, mira, aí diante da Comisión Europea, se quere utilizar os nosos recursos, a nosa auga, a nosa terra, a nosa productividade, ¿no?, de agricultura, para traer empresas de enclave, empresas que ademais son do século XIX, como unha empresa como Altri, de macrocelulosa, esa amiga empresa Ence, de Rajoy, Aznar e de Feijóo. Ence é unha empresa amiga, foi Rajoy o que lle deu a concesión. Pois esas empresas amigas que queren vir aquí e co señor Blanco por medio. O señor Blanco é ex-eurodiputado e ministro que tivo ademais moito que ver con que se evitaron a catástrofe como a de Engrois, ese accidente que nós tivemos que levar a Eurocámara para denunciar e para apoiar esas víctimas que quedaron soas, que nin o PP nin o PSOE as amparou. E resulta que agora veñennos con estes proxectos para querer meter no corazón de Galiza. Non me cabe na cabeza o de Altri, non me cabe na cabeza que a xente que vive ali non o quera,
Os Aquí hai gobernos... produtores da denominación de orixe. Aquí está o alcalde de Santiso, que vive nun enclave, nun lugar que é impresionante, que pode Coñezo, ser eu son de Lugo, contaminado. Tú eres coñezo a de Lugo. zona. Bueno, vai a Ecoloxistas zona é a de ría, distintas- hasta a ría de Arousa. Pois sabes que pasou aquí? Fíxate, falando tamén por rematar de todo un pouco, que cando estábamos con esta reunión en Bruselas dos colectivos afectados por Altri e representantes do BNG tamén da zona, estaba TVG grabando ali, emitindo en directo e non nos cubriron. Non nos cubriron, entón nos fixemos unha protesta pacífica detrás, esta é a fotografía, preguntastes e saímos por en qué? directo. Ah, ben. Non nos cubriron porque o goberno galego está amparando a Altri, e non lle importa que se perda a nosa terra, que se perda o noso mar, porque a afectación pode ser tamén Sí, como afecta o Ence. Sí, na ría además de Arousa, a ría máis productiva A de mesma Europa. ría. Fíxate que ademais, a ría máis productiva de Europa, que eles nin defenden en Bruselas, foi o BNG que levou todas estas causas sempre ao Parlamento Europeo. Nós somos os defensores, ao final. Eu moitas veces me vexo cando defendo os temas ali como defensora do mar, da terra, das persoas, pero tamén esa defensa que facemos co corazón posto en que a nosa terra non sexa un espolio, non? Que é o que está pasando agora tamén cos eólicos mariños. Coas renovables. E coas renovables, que aquí somos excedentes en renovables e non sempre apostamos polas renovables, pero non a base de espoliar. Estamos permitindo que haxa un espolio e que además a Unión Europea consenta. Pero non Porque é no caso posible de que haya Teresa un término Rivera, medio entre a tamén cabeza de lista, necesidade, que non é a o que está entendo. tamén promocionando estas cousas. Ela di que non ten competencias. Bueno, pues O nós goberno decimos en que medio ambiente, é decir, pero logo en industria sí. xa veremos se é comisaria de Medio Ambiente e lle dá fondos a isto. Eso é o que temos que evitar. Porque Non se isto pode vir a destruir a levaría nosa terra. fondos europeos. Claro, é que sin fondos europeos a empresa non se instala. Entón, é por iso que fomos a Bruselas, levamos este tema, igual que levamos o accidente de Angrois, igual que levamos tantas causas, e vamos chegar a moi lonxe, porque non vamos a permitir que se veña aquí a instalar unha industria que destrue a nosa terra, que destrue unha... Decían unhas labregas outro día, para min creo que me quedou ademais metido no corpo para, si volto a ser eurodiputada, ir con esa palabra. Como decía miña avoa, que era labrega, defender a vida. Nos imos defender a vida e defender a terra. E non vamos a permitir que Altri entre, verdade? Por eso eu quero insistir, xa que rematamos o tempo, eu quero insistir nesa mensaxe. Por que son importantes as eleccións europeas? Por que a xente debe votar? Porque a veces vemos Bruselas como burocracia, moi lonxe, en Galicia, dices, tan lonxe, quizá Madrid, pero Bruselas... Pois a xente debe de votar porque Altri. terá unha voz que defenda a súa forma de vida, que terá unha voz que defenda que teña dereito ao traballo, a sanidade, que poida sentirse como parte dun pobo, cunha voz como pobo tamén ali. Porque xa vimos que os partidos da liorta madrileña, esa da crispación, non nos defenden en Bruselas. Poderá tamén ter unha voz que defenda unha defensa ardua de que ser galego en Europa é ir con un ollar galego tamén, pero tamén calquera persoa de calquer parte do Estado, porque nos vamos defender que haxa traballo, que haxa sanidade, que haxa educación pública, nos vamos defender o feminismo, vamos defender unha luita contra... A igualdade Claro, e unha luita contra a ultradereita, unha visión antifascista da política, unha visión polos dereitos e polas liberdades. Entón, un voto para a nosa candidatura e para a nosa coalición é un voto pola paz tamén, non por políticas de gasto militar, é un voto polos dereitos humanos. Eu non o digo por decir, é un voto por Altri, é un voto para que unha mariscadora teña dereitos e un salario digno, é un voto polos mariñeiros, É un voto pola vivenda. É un voto pola vivenda de xente que en Vilas Galegas non pode pagar con 40 e pico de anos, como me contaba antes unha muller de Vigo. Polo turismo. Claro, polos porque as pisos vivendas turistas e a Ese é outro especulación tema. é un voto para que non haxa unha Europa da austeridade, é un voto para que non haxa unha Europa inhumana, como contábamos antes cando falábamos das persoas refugiadas e destas políticas totalmente cruéis, e é un voto para defender unha Europa que sexa humana e que se faga política con ética. Eu decía outro día na vosa entrevista, eu estou moi orgullosa de ser política, porque fago política ou intento facer con ética, e porque estou ao lado da xente, como facemos no BNG.
Non estou ao lado dos lobbies eléctricos como están algúns que están en política ou ao lado dos lobbies que parece que dominan a política. Non, nós estamos ao lado do povo, somos unha voz do povo. E síntome con moito orgullo e con moita alegría de facer a campaña. É admirável porque a política non está precisamente nun momento fácil. Porque decimos do xornalismo, pero a política non sei quen se quere dedicar a política. Pero mira, tive a política, moita sorte, honestamente, sabes por sen qué? ter a cobertura dos millonarios. Eu tive moita sorte, porque veño dunha familia humilde que viviron toda a vida pues, traballando e dicindo que había que ter sempre ética e ser honestos. E tanto miña nai e meu pai, que non están, por desgracia, en aí 3 anos, pois decíanme, a ti que non se che suba o cargo. E a mí nunca se me subiu porque tiven sempre os pés na terra galega. Na terra galega, pero na terra ademais, tamén, que non é calqueira terra. Efectivamente, nos dá un valor engadido que creo que é o valor de saber o que é ser humanos, porque unha persoa como a min, filla de pais traballadores, primeira persoa da familia que estuda, e con aboas labregas e sin recursos, que chegue a onde eu cheguei, digamos, no Parlamento Europeo, tendo os pés na terra e que non se esquenza de onde ven, iso que ten que ser un político. Humanamente complicado. Eu non me esquenzo de onde ven porque, mira, hai Os veciñas grandes miñas que non despachos. saben a que me dedico. Con eso te digo todo. Non saben a que me dedico. Se acaban de enterar pola foto. Así te enteras tamén dos problemas da xente sin filtro. É que temos que ser iguais en todas partes e temos que ser, Estar sobre na todo, calle, humanos. na rúa. E facer política tamén O meu co galego corazón. xa sabes que vai e veñe, Pois porque como hoxe estou o en teu Madrid, galego, sí, vou mi con madriña. meu gastrapo, porque encántame falalo, pero non o falo ben. Pero eu sigo aí o pé do cañón. Entendémonos moi ben, e Moi aparte que hoxe o teu galego foi maravilloso. Moitas E ademais, gracias, Ana. pronuncia moi ben, tes ese sotaque que só tedes a xente de Lugo, que é maravilloso, non? Eso é verdade, 25 sí. anos en Madrid e sigo sendo máis de Lugo que ninguén, máis galega que E ninguén. unha galega de lei, porque O ser intentamos. galego é en cualquier parte, e O ademais, intentamos. nos nestas eleccións o que estamos vendo é moito cariño e o que estamos tamén vendo é que esa voz galega sirva para todas as causas e todos os problemas que hai en Galiza, que son moitísimos neste momento, porque ese Partido Moitísimos. Popular está desbastando o país, pero que tamén sirva para ter unha voz da humanidade no Parlamento Europeo, porque non imos consentir que pasen eses fascistas, non imos consentir que pase esa política totalmente deshumanizada. Entón, a voz galega e votar polo BNG é votar doble, porque votas por políticas para Galiza, pero tamén votas por políticas para a humanidade. Entón, eu sempre sigo aí, a pé de cañón. Pois gracias por esa honestidade. Fíxate, chegou unha mensaxe hai 2 días dende Gaza e díxome a persoa que me escribía, díxome, please be in the European Parliament, we want a voice in the front of Palestine, para decir que quedara. Non sabía, non supen como Contestar. Non, e ademais, ese día o meeting costoume, porque confían en nós. Hai xente que está confiando en nós como voz. En Gaza. Desde Gaza chegou unha mensaxe, despois ensino xa no teléfono. Que máis se pode pedir para estar en política? Máis que iso. Ou máis que outro día un home chamado Álvaro que iba no tren do Albia e que diga grazas, porque vos nos destedes voz. Que máis se pode pedir? Orgullo de ser política, como non vou a ter orgullo por esas causas? Ana, moitas gracias pola túa honestidade, polo teu traballo. É un orgullo para mí ser a túa amiga. Para mí tamén. Espero que teñas toda a sorte que te mereces e que se merece a xente que teñas. Moitas grazas, Ana.